Opa, xentiña da boa. Como andades? Ben, eu no forno. Raro, non? O día que me vexades unha piscina, oi, que alegría vou a levar. Vosotros non sei, pero eu, cando este aí, opa, xentiña da boa, traedeme aquí un lacón con grelos, que estamos en pleno agosto. Bueno, nada, tonterías, hai que empezar con algo, non? Empezando dicindo tonterías, pois mira, que carai. Quieto. 150 non, vamos a meter un pouquiño máis. Hoxe a receta non vai de horno, E entón, para que o prendes? E dice, porque vamos darlle ao final un toque que é moi gracioso e moi simpático. Listo. Epa. One moment. Ahora. Vale. Moi simpático o que estaba dicindo. Imos a facer como un crocante con este queixo, que é un queixo curado, imos a arredalo e imos a mesturar cunhas sementes que teño aí, unhas pipas de cabaza, de pipas de xirasol, non sei, destes misturas que se forman vosotros que irades, e se non tedes sementes, non. Pero iso vai ser pro final. Digamos que vai a ser co que imos a salgar este prato. O protagonista deste prato, hoxe imos a traballar con un queixo crema, que encarguei ao gran Rafa Durán. Non imos a facer unha carbonara, porque eu son dos que respetan a carbonara ca xema do ovo, non? Entón, inda que vai así ligado máis ou menos a idea vai por aí, non é o mesmo. Pero bueno, imos a cocer uns nidos de pasta. Nidos, espaguetes, macarróns, o que queirades. Unha pasta, facedes na casa, comprades seca, como queirades. Nunha tixola, unha vez que teñamos cocidos estes nidos en auga salgada, nunha tixola o que imos a facer é rustrir un pouquiño os cogomelos, os piñóns, co dente de allo en láminas. Cando teñamos todos os rustidos, imos a poñer un pouquiño de leite evaporada e un queixo crema, que é o que lle vai dar esa untuosidade, esa melosidade á pasta, vale? E no último intre incorporamos unhas espinacas. Desde logo, eu creo que somos moitísimo, non? Bueno, teño aquí o touciño, que tamén unhas lisquiñas de touciño, imos a traballar con el tamén para darlle sabor, ese rock and roll no padal, non? Eu penso que moi coñecidos, o que máis ou que menos, a pasta, aparte de facela con tomate, mirade, teño aquí auga a ferver como unha pajarxa, se non quedo sin ela. Porque como vou facer cos nidos, mira, me estou enrollando moitísimo. Fajo despois, estades atento, e explico por que vou poñer primeiro a pasta e despois a auga, cando solo será ao revés, verdad? Pero iso vai logo. Agora imos chamar polo gran Rafa Durán, que anda, pois non sei, se ordeñando unha vaca, ou non sei, de algún xeito andará buscando esa crema de leite. Rafa, amigo, onde andas? Oído na queixería, chef. Bueno, no prado que está ao lado da queixería. Estamos en Silleda e voute levar a mellor crema de queixo de Galicia. Ou unha das millores, que non se me enfaden os demais. Por certo, sabes que fai unha vaca cos ollos pechados? Leite concentrado. Nunca te meteches aquí, non? Non. Que é isto? Pois isto é leite cruda de vaca para facer un queixo de larga maduración. Ajá. Aquí facedes varios Aquí tipos de facemos queixo. varios tipos de queixo. Bueno, pues nos gustanos experimentar e probar distintas tecnoloxías. Facemos o queixo típico de Galicia, un queixo cremoso, facemos un queixo de leite cruda madurada en erva seca durante 3 meses, outro que é un queixo tamén de leite cruda que usamos unha técnica que se chama de cheddarización, madurámoslo durante 8 meses con manteca cocida de nata na corteza, e despois facemos tamén unha crema de queixo. Que é o que eu quero, que é o que me pediu o noso chef Xoanqui, eu son o reporteiro recadeiro, como vou mandado, pois veño a polo millor. Pois a facer o recado. Crema de queixo. Fálame da crema de queixo. Pois mira, vouche facer unha pregunta. Dime. Cal é o queixo típico de Francia? O brie. Vale. O queixo típico de Suiza? O petit suisse. Vale. O queixo típico de Estados Unidos? O das hamburguesas.
Moi ben, e iso é un queixo procesado, un queixo que ten moi pouca historia, fará sobre 100 anos que en Estados Unidos tiñan problema para que tipo de queixo metían encima das hamburguesas para que se lle fundira, pero non se lle fixera líquido. Todos nos facemos esa imaxe, ademais, e que a teño presente, sí. Exactamente, pois o que conseguiron foi desarrollar unha técnica de mezclar queixos de distintos tipos para facer un queixo que se funde, pero que non se licúa. E iso é o que se chama o queixo fundido ou queixo procesado. E ese é a crema de queixo. Esa crema de queixo. Claro, que se pode facer en duro, en bloques, ou se pode facer en cremas untables. Que me río eu do queixo que poñan os americanos nas hamburguesas comparado co leite destas vacas que ademais non son vacas calquera, non? Efectivamente, son as vacas que están en pastoreo, con un réximen extensivo, con manejo un poquinho cuidado e tranquilo, non? Porque aquí, digamos que, como decimos, como non somos empresa, que somos negocio, digo, polo sentido da tranquilidade, nas decisións, en tomar as cousas con calma, tomando decisións non tanto polo mercado, non? Sino un pouco polo que nos gustan. E as vacas tamén, non lle gusta que as presionen para dar leite. Pues, oye, pois darán leite cando teñen que dar leite. E se dan 5 en vez de 10, pois, oye, fantástico. Sí, ademais é que somos o que comemos, e o que coman as vacas nos importa, e ademais as vacas son animais e como vivan, non? A calidade de vida que teñan. Claro. Creo que todos vamos a poder desfrutar desta receita, a ver que fai, a ver se está ao nivel, que creo que sí. Seguro que sí. Graciñas. Moi ben, a vos. Adeus, compañeiros. A xente que sabe traballar. Vamos a probalo. Casi me atrevería a decir que sobran ingredientes aí. Que rico, Moi, moi bo. Vale, comezamos polo norte. Bueno, mira, imos a cocer a pasta. Para iso, o que vou usar, por eso, o que vou facer é o seguinte, mirade, por eso teño aquí a auga a ferver, Vou levantar xa outra vez o fervor. E aquí, o que imos a facer é cocer a pasta, en primeiro lugar, despois reservamos. Entón, por que fajo isto? Porque estes niños, a veces, cando botas en auga fervendo, que é o lóxico, é o que se ten que facer, non? Auga fervendo, con sal, botamos a pasta. Moitas veces desfanse, veles. Entón, imos a intentar que deste xeito, aquí apoyamos un contra outro, porque non quero que se desfagan. Se vosotros non tedes en casa e queredes facelo, no empratado, xa sabedes, cunha culler e máis con un garfo, enrollades, ben, e dai pasades ao prato. E facedes os niños na casa, non os merquedes feitos, pero eu os tiña. Así que, van para dentro. Parece unha opción tamén, é un xeito, un truquiño máis, pois para que sepades, a mí se me desfan todos. Bueno, pois facemos ao revés, primeiro asentamos o niño, e despois botamos a auga. Agora non se deberían desfacer, vale? Se queremos outra capa, pois poñemos outra capa por riba. A nosotros xájanos con esta. E se non unha tarteiriña un pouquiño máis grande, e xa está. Temos aquí auga, salgada xa. Fervemos, aquí levantamos tamén o lume. E 8 minutos, 7 minutos ao dente. Eu 7 minutos. Mirades, fabricante, canto? Xa está. 8 minutos, 7, 10, por aí andan as pastas, vale? E esta agua que xa temos tamén levantando o fervor. Vai. Vale. Vai. Xa está prácticamente, veña. Ora con cuidadiño, Xa teño prendido tamén o lume, ao 9. Este é o chollo. E así mantemos o niño enteiriño, vale? Fora, tixola ou tarteira. Neste caso, non vou usar unha tixola grande. Sí, estaba eu pensando con tapa porque a min non me gusta moito facer... A espinaca gústame prácticamente en cru, non quero darlle prácticamente tempo. De feito, na casa, o que fajo casi é escaldalas. Moitas veces nin os integro, non? Dentro da receita. O que fajo é escaldalas e despois incorporalas. É o xeito de que se manteña aí toda a vitamina e despois é para gustos. Eu hasta fajo afeites con ela. Gústame moitísimo.
E canto máis as cozas, pois máis sabor perden. Ben, un chisquiño de aceite. Seguimos, vamos a ver. O primeiro, o touciño. O segundo, os cogombros. E, estaba falando, estou dicindo cogombros son cogomelos. Falo por cogombros, cogombriños, cogomelos, E despois isto que vai ao final, vale? Isto máis isto e isto, que xa temos o forno prendido, isto tamén vai torrado aquí. Isto vamos a adiantalo tamén. Mirade, un pouquiño de papel vegetal, e máis na bandexa do forno, o que imos a facer é isto. Cortamos a medida para que non se nos peje. Eu penso que non vai a pejar igual, pero bueno, por si acaso, metémoslle, vale, unha tiriña. Aí o temos. Fora. Aí. E así nos aseguramos de que non pegue, vainos despois para traballar mellor. O papel vegetal sempre hai que telo aí. Moi ben. Un relador. E facemos así, vedes? Da igual que nos quede... Estame rompendo. Da igual que nos quede irregular. Aquí o que sí que queremos é que cada un destes anacos ou do relado quede pegado, compactado un con outro. Con isto, o que imos a facer é un crocante de queixo que pasa co xamón, non? O xamón, ao mellor temos un xamón serrano, pois está ben de sal, pero no momento que poñemos unha tixola, sale o sal para arriba, e aquí exactamente igual. Sale o sal para arriba, mi madriña querida. Entonces, facemos así, botamos unhas sementes, este anaco retiramos, así. Veña, vamos a facer dous máis. E aquí facedes os que queirades, xa comeza a ferver. A partir de aí, teño que controlar 7 minutos, vale? Vamos a facer outro aquí. Vamos a facer 3, 2... Mola con queixo curado facer isto. E despois, bueno, xa veredes, como fajades un día, vadelos facer cantidad de veces. Sobre todo porque tedes feito xa, engrandece moito un prato. Son esas cousiñas que tiran para arriba, no empratado, no sabor. Moi ben. Paga a pena. Vale, listo, veña, fora. Machacamos aquí un pouquiño, isto retiramos, así. Este de aquí igual. E as sementes aquí. Imos para o forno. Me acompañades, sí. En 10 minutos isto ten que estar, vale? Aproximadamente, ou en menos incluso. Depende da temperatura. Aquí sí que non vos escapedes do forno, Imos. Veña, vamos a ver. Vale, xa está quentiño. Aí está. Continuamos. Ca tarteira, ca tixola, mellor dito. Isto podemos retiralo xa. Isto tamén. E isto tamén, fora. Trapiño. Esa tixola teño apagada, sí. Pois candela. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, está ben. Ben, o touciño, eu o teño así. Se o tedes en taco, vos vai en tacos. O teño así, me dá igual. Aquí vamos a facer que sude. Queremos quitarlle o touciño porque nos parece un pouquiño que a mellor está forte. Eu quería unha receita que mellor que non teña tanta caloría e demais, non? Porque chego bravo aí, queremos lucir tipo na praia e tal, vale, non lle botedes, pero cuidado. Que no touciño onde temos o saborazo. Se quitamos o touciño, metede outra cousa, é dicir, metede un caldo concentrado, por exemplo, vale?
Si non, vai a saber igual, porque temos o queixo e demais. Agora, dalle, é importante, darlle este sabor, Vai-me chegar? Veña, un máis, que somos moitos hoxe. Ben, é aquí que sude. O que imos a facer agora, non imos a botar nada máis, porque probablemente eu, vosotros non sei, se queredes non o fagades, pero eu lle retiro parte da grasa. Vale, por lo que estamos falando, queremos a cociña de toda a vida, pero queremos cuidarnos tamén, e queremos actualizala. E o xeito de actualizar a cociña de toda a vida, das cousas que temos que estar pendientes e de facelas ben, é de desgrasar. Xa falamos, non? A cociña de antes precisábamos desas calorías, non había as ferramentas que hai agora. Agora das un botón polas mañás e tes a persiana que se te sube automáticamente, non? É que entón xa non precisamos ese aporte calórico, que é o primeiro que temos que facer con respecto ás receitas das nosas aboas e demais para actualizalo un pouquiño, desgrasalas. Vale? O anaco de unto que antes pejábamos o caldo e collíamos o anaco de unto que parecía que teníamos un bolo de 3 kilos de pan aí. Ahora non, ahora con unha noz collemos un anaguiño, veña, xa está. E vamos gañar igual, en sabor, non imos a perder nada. Non os preocupedes. Vale, deixádeme. Aproximadamente, eu creo que en 5 minutos teño isto medio torradiño, xa vou incorporando diante de vos o resto dos ingredientes, pero o que quero facer é que sude un pouquiño este touciño, vale? Nada, chisco dun ollo. Vale. Ben, mirade, vedes, isto que me refiro. Aquí temos unha cantidade de grasa que é moito, é demasiado, non? Entón, que vamos a facer? Collemos unha culler. Ven por acá. Claro, algún dirá, vas tirar con iso? Eso despois lle botamos así, dúas pingas, a un ovo frito por riba. E dice, adelgadas por un lado, pero engordas por outro, Eu teño que dicilo, que eu vou facer. Parece unha cantidade importante. Vale, como para xustificar ese desgrasado. Ben, adiante, seguimos ca receita, mirade. Guai, non? O aspecto mola, Uns piñóns. Torramos un pouquiño con eles, 8, 7. Velocidade controlada, porfa. Vou baixar, mentras, pelo estalliño. O allo vou no querer en liscos. Fora. Así. Cogomelos e allo. Non fai falta nada máis. Lembrades, non? Moitas veces que fixemos, lembrades aquel programa que fixemos con Conchi, como nos decía, ese gran consello de menos é máis. E cando estamos aquí traballando con estas cousiñas, é certo. Así. Queremos que torrase un pouquiño. Que rico, xa comeza. Vou no apagar, 3, 2, 1, 0, quieto aí, pouquiño a pouco, que saque o seu sabor. Vale, os que teñades na casa, uns champiñóns, uns cogomelos, eso o que queirades, unhas ostras como temos aquí. E isto faise en nada. Aí está. Por exemplo, unha ostra que imos deixala así, anaquiños un poquinho xa máis grandes. Apaguei porque senón o allo, imaginade, non? Como podería estar? Xa estaría un pouquiño torrado demais, por eso apagamos. Non queremos pasar nada estas setas ostras, ni... Queremos que manteña aí, vou botarlle un pouquiño máis. Agora sí, agora que estamos aquí preto,
Non vos cortedes, en apagar e encender, en apartar do lume, os que traballades con lume, sempre, sempre controlade. Mirade, vou non botar xa, vas a dicir, está o allo crudo, non, non está. O allo xa colleu, vos lo digo polo arrecendo, xa que ten. Xa ten ese arrecendo que precisamos, xa non precisa nada máis. Preocupeime porque cada un dos liscos de allo estivese en contacto ca tixola, que non quedara un montado de preocupados por eso, pero xa está listo, non o fajades máis. Facedeme caso. Pouquiño. Aí. Agora, remexemos, vou botarlle unha máis. Vale, os piñóns xa comenzan a torrar. Estupendo. Estes así, en anaquiños un pouquiño máis grandes. Ben, e aquí quitamos para fora. Aire. De acordo. Damos unha voltiña. Vale. Agora que temos todos os sabores, ¡guau, que ben, que ben, que ben, que ben, que ben, que ben! Voulle botar un pouquiño de auga de cocción da pasta. Comentamos en esta chevó, insistimos moito, e que temos que facer sempre un transmisor de sabor. Algo que canalice o sabor do cogomelo, o sabor do touciño, o sabor dos champis, como chega todo a canalizarse, non? A través de... en electricidade é un cable, pois aquí igual o transmisor é un líquido. Vedes, non está nada aguado, Xa o vedes. Pero que acabamos de facer? Pois estamos eso, transmitindo todo o sabor. Queredes botarlle un pouco de viño? Vale, eu non lle botaría. Eu quero disfrutar desa crema de leite. Aquí. Leite evaporada. Vou baixar un pouco. Ou nata, como que irades. Vale. Unha voltiña. Quieto, estopajúseme. Quieto. Aí. Ben. Listo. Vale. E agora un par de culleradas desta maravilla. Un par de culleradas desa maravilla. Está rica, Vale. Fora. Damos unhas voltiñas. Bueno, sempre vou fora dos meus compañeiros, sabedes, claro. Casi son o máis vello aquí. Entón, os que veñen detrás, sabedes que chicha e pasta. Entón, teño algún aquí facendo palmas cas orellas, non sabes? Algún e algunha. Encántame. Mola moito, parece un parro mirando para eles como comen. É como os niños. Cando comen e están contentos, non hai ledicia máis grande que hai, que esa. Non hai outra, E ti non comes, papá, eu miro para vos. Eu xa me alimento así, coño. E cando comen verdura e todo... ¡Buah, que guai! Ben, deixamos enteiro ou cortamos un pouquiño? Imos cortar un pouco, verdad? Sí, imos cortar un pouco. Vale, non temos nada máis. O único que teño que facer agora é ir ao forno, mirar como teño ese crocante de queixo. E agora, cunha tapa, imos cocer isto 3 minutos. Nada máis, Empratamos o niño, a crema de leite ca súa salsa, e pois enriba, para salgar o prato, para darlle aí o rollo crocante, non? O crunch. Metémoslle ese queixiño e listo, temos empratado. Non me queda nada máis. Vémonos agora, amigos. Agora.
Cocemos a pasta como manda o fabricante e reservamos. Nunha tixola rustrimos o touciño, os piñóns, o allo e os cogomelos. Engadimos un par de culleradas de auga de cocción da pasta. Incorporamos a nata coa crema de queixo e as espinacas en anacos. Nunha bandexa de forno mesturamos o queixo curado relado coas sementes. Enfornamos a 200 graus uns 10 minutos ou ata que estean crocantes. Empratamos e listo para comer. Ben, temos os niños, mirade recollidiños, vedes? Que seguramente me estaban comentando aquí os compañeiros de que algunha vez tamén lle pasaron, de que, pero para que veñen el niños e despois se desfán? Bueno, pois facemos así e xa os temos feitos. Mirade, vamos poñer 3. Vedes que chulos. 8 minutos de cocción, o que manda o fabricante. Eu lle deixei 7. Penso que é ideal ese tempo. Ben, agora, o que nos vai dar o sorriso. Que rico. Sobre cada un, como mola. Aí o arrecendo. Ai, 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 ai. Vou no cubrir. Non o vou cubrir, vou facer así. Así. Estes anaquiños, estes non van quedar aquí, Este que ir aí. Onde estás? Aquí tamén. Mira con ese dente de allo. Este. Si queredes quitalo, pero eso non o vades notar. De verdad que non o notades. Está cocidiño e dai un sabor brutal. Aí está, os 3. Sen máis fora. Por suposto, teño aí aquelo, verdad? Está, a mí me ferva sangre. E que vas aí, Parece ons. A illa de ons ca pequena. Aí vai, fora. Ben. E lembrades ao principio que dixen, bueno, isto é unha idea máis, imos a salgar, quedan moi ben, moi crocantes, vedes? Con as sementes, isto collemos, facemos así, e despois o comensal mesmo, que colla o desfaga no seu prato, e que lle dé o sal, con esas sementes e con ese queixo curado. E temos aí un platazo, vale? Non precisamos nada máis, con 4 cousiñas que temos na neveira. Mola, Brigades que non, mola. Un biquiño, unha aperta, o sorriso sempre na cara. E ata outro día. Chao. Har for mine.